70 nenos e nenas participan na primeira quenda dos campamentos urbanos no Concello de Noia. Un total de 70 nenos e nenas de idades comprendidas de 14 a 12 anos participan estes días na primeira quenda dos campamentos urbanos de conciliación programados polo Concello de Noia para os meses de suyo e agosto. Unha rapazada que foi recibida esta mañana a Lameda pola Concelleira de Deportes e Mocidade Laura Salgado, que se interesou polas actividades que están desenvolvendo nestes días. Ademais dos típicos xogos deportivos, estánse a realizar unha campaña de animación á lectura na que os nenos e nenas dan lectura a un conto e despois fan obradoiros de manualidades e debaten sobre o mesmo, segundo explicou edil, que adiantou que o último día da quenda, o 12 de xullo, farán unha gran festa de Xamain, como continuación a unha das lecturas que tiveron estes días. Vampirina, cada quenda terá unhas lecturas e unhas festas diferentes. Os campamentos urbanos teñen como epicentro as instalacións do IES Campo de San Alberto, de lunes a vendres de 10 a 2. Durante estes primeiros días realizaron distintos xogos con auga e moito deporte. Para as semanas tan previstas saídas á praia e unha festa da escuma. As próximas quendas terán lugar do 15 ao 26 de xullo e do 29 de xullo ao 9 de agosto. As inscripcións poden formalizarse no segundo andar da Casa do Concello de Noia de 10 a 2.